Benvidos ao resumo de novas sobre software libre e tecnoloxía. Calibre 8 chega con novidades interesantes. Un novo motor neural para unha funcionalidade de ler en voz alta e a conversión de texto a voz máis realista, así como soporte nativo para o formato Kobo KeePath. Calibre agora ofrece un soporte mellorado para os lectores electrónicos de Kobo, permitindo visualizar, converter e editar ficheiros KeePath directamente en Calibre. A comunidade Open Source United das Nacións Unidas e a Open Source Initiative anunciaron hoxe que a OSI converteuse na primeira organización en apoiar oficialmente os principios de código aberto da ONU. A OSI é unha organización sen ánimo de lucro recoñecida mundialmente por persoas, empresas e institucións públicas, como a entidade que define o código aberto para o software e a inteligencia artificial. Os principios de código aberto da ONU estruturanse en 8 directrices e establecen un marco para guiar o uso, o desenvolvemento e a compartición de software de código aberto dentro da organización. Continuamos coa publicación dunha serie de entrevistas e infografías que fixemos a varias persoas da comunidade de software libre para coñecer as ferramentas que empregan no seu día a día nas súas tarefas habituais, o impacto que tivo o software libre na súa vida, consellos para empezar neste mundo e a súa relación con proxectos libres. Esta entrevista fixémola a Paula Taibo. Son alumna de Enxeñería Informática, levo usando ferramentas de software libre dende fai uns anos e son a secretaria de GPUL, un grupo universitario que se dedica a divulgar o software libre. Dende que comecei a usar software libre, teño moito máis control sobre o meu ordenador e síntome máis cómoda usando. Tamén aprendín moito máis sobre como funciona e como adaptalo á miña forma de traballo. Trinidad e Tobago establecerá a súa primeira oficina de programa de código aberto, OSPO, tras ser seleccionada como país piloto. O obxectivo principal desta iniciativa é fomentar a prestación de servizos públicos dixitais, accesibles, inclusivos e sustentables para as comunidades locais. As súas funcións abranguerán diversas áreas: facilitar o acceso a solucións de código aberto, proporcionar recursos e formación, ofrecer asesoramento experto sobre licenzas de software e cumprimento normativo e promover boas prácticas para fomentar ecosistemas dixitais colaborativos. Foi todo un placer traervos novas sobre software libre e a cultura aberta. Espero que sigades interesados durante moito tempo por estos temas. Ata outra!